Boa rapazada, pois efectivamente, como nos decía Lorena, atopámonos, como vedes, nun encoro, en concreto no encoro de Cecebre, que está catalogado como CEC, como Zona de Especial Conservación, debido aos seus valores medioambientais, aos seus valores naturais, que son moi importantes, non? Por que sucede eso? Bueno, basicamente porque aquí vamos a ter, para empezar, unha comunidade vegetal moi diferente as que vimos nos outros espazos, non? Unha comunidade vegetal que vai a estar ben adaptada a, polo menos, algún momento do ano, en parte, estar somersida. Eso trae consigo que nos atopemos especies, como ves aquí, por exemplo, os salgueiriños ou os salgueiros que temos aí atrás, e incluso as espadanas que están máis para ali, temos lirios por estas zonas, que son plantas ou especies vegetais que poderíamos atopar tamén nos outros lugares, pero moito máis escasamente, non? Aquí, como as augas están máis quedas, danse as condicións para que aparezca. E iso trae consigo tamén unha fauna asociada moi determinada. Por exemplo, nesta zona é moi habitual atoparnos a raniña de San Antón, que non é habitual noutras zonas do río, por exemplo. En definitiva, aquí non imos atopar un bosque de ribeira típico, a excepción de salgueirais que resisten o asolagamento das súas raíces. O máis característico son os hidrófitos, plantas fixadas ao fondo, prácticamente somersidas na súa totalidade, como algunhas especies de ranunculacias como as que vedes aquí, emerxendo só as súas flores, que poden acubillar visitantes como este gaiteiro bicolor. E os xelófitos, que son plantas que poden ter as raíces somersidas, pero nos que o resto da planta, en xeral, permanece fora da auga, como as espadanas e os lirios, que, como vedes, tamén agochan visitantes ilustres como estos burbullos ou esta raniña de San Antón.